Emilio Novas foi un xornalista político e tamén cultural. Na súa etapa en España, como corresponsal durante a Guerra Civil, escribeu artigos para a revista Orbe sobre a España da época e sobre os frentes de guerra. Nesa época, en Madrid, nese Madrid republicano da guerra, establece relacións con republicanos e intelectuais da época e tamén con persoeiros internacionais, como foi o caso do agregado cultural da Embaixada de Cuba, Chacón y Calvo.